das abellas e o mel para facelo. O mel é un alimento natural, é dos máis enerxéticos que produce a natureza. O mel vai nas abellas como alimento para escacer do inverno para manter a temperatura da colmea entre 17 e 34 grados. As abellas viven en colmeas. En cada colmea vive unha familia de abellas que se compón a 3 miembros: a reina, as obreiras e os zánganos. A reina só hai unha en cada colmea e a súa misión é poñer ovos para que nacen as demais abellas. Un día despois de nacer a reina, sae da colmea para ser fecundada polos zánganos e volve para poñer os ovos dos que nacerán as abellas. Dos ovos fecundados nacen as obreiras, dos ovos que están sen fecundar nacen os zánganos. Os zánganos son as abellas máis grandes da colmea. As obreiras son as verdadeiras traballadoras. Desde que nacen van pasando por distintas tarefas. Cabecera, limpian e finalmente van en busca do néctar das flores, almacenan no seu toros e levan á colmea, onde o resto das abellas o descompoen e converten no mel. Desde que está feito mel, deshidrátano e no panal e cubren con cera. Unha vez que eliminan o 80% da auga, cubren con cera todo o panal para as súas conservacións. O mel é un alimento fácil de dixirir, é dos máis é un alimento fácil de dixirir, que ten propiedades como curativas como farinxitis e utilízanse produtos de repostería. Panal onde a reina pon os ovos para que nazcan as novas abellas. Panal onde se almacena o mel. As abellas enchendo o panal de mel. Unha abella collendo néctar dunha flor. Está